Boa tarde, noite a todas e a todos. Muchísimas gracias por vir a esta nova sesión do ciclo do Plus do Ateneo. A existencia ou non de institucións financeiras cuyo objetivo principal é de canalizar o aforro cara ao investimento que teñen a súa sede en Galicia e que ao tempo poden xogar un papel esencial no seu desenvolvemento económico semella algo inicialmente desexado. Se ademais unha parte do excedente xeral léase beneficios se reinvirte na mellora das condicións sociais e culturais do territorio onde se obteñen, podemos decir que estaríamos no mellor dos mundos. O certo é que hoxe, fai casi 2 anos, é derivado da propia crise financiera internacional e mesmo tamén da crise económica española, fundamentalmente da burbuxa inmobiliaria, as caixas galegas e a resultante da súa fusión Nova Caixa Galicia semella que non teñen capacidade de xogar este papel pola debilidade da súa solvencia derivada dos investimentos, en moitos casos especulativos, no devandito sector inmobiliario. A sorpresa dos cidadáns é considerable por canto que, dunha banda, existen órganos de control financiero externos, a propia Consellería de Facenda da Xunta de Galicia, esa Subdirección Xeral de Caixas de Aforro e Entidades Financeiras, o propio órgano regulador do Banco de España, e tamén internos, os propios consellos de administración das caixas ou as propias comisións de control e garantías das propias caixas de aforro. Por lo que se pon de manifesto neste proceso que estaban no papel, existían no papel, pero que permitiron facer e desfacer, eu penso, aos respectivos equipas directivos a seu antoxo, poñendo en evidencia, ou por menos cuestionando, os procedementos democráticos do seu nomeamento e a regulamentación financiera do sistema de caixas. Pois ben, para falarnos de todo isto, temos por nós a Xoán López Faría. Unha breve semblanza, porque o propio Xan non é un nome, digamos, que queira facer do seu extraordinario currículum un proceso moi longo. Eu diría que un home cunha formación moi sólida e asentada, licenciado en Ciencias Económicas polas Universidades de Madrid e a Complutense de Madrid, e enxeñeiro técnico superior industrial tamén pola Universidade Politécnica de Madrid. É un home tamén cunha experiencia considerable no propio sector financiero, de máis de 25 anos, derivada do seu traballo no Banco Popular, no Grupo Banco Central, e nos últimos anos, longos anos, na Sociedade de Desenvolvemento Industrial de Galicia, en Sodiga. É un home con un extraordinario rigor e seriedade no tratamento, no abordaxe dos temas referidos ao sistema financiero galego. Aquí temos no seu currículum 2 libros que reflexan moi ben a súa continuada preocupación por este tema, desarticulación e dependencia financiera de Galicia ou exclusión de recursos financieros e o crecimiento económico de Galicia. E finalmente é un home cun compromiso acreditado co seu país, tanto no plano intelectual como no político, desde hai xa moitos anos, nese amplio campo, nesa amplia zona que é a esquerda galega. Moitas gracias, Xoán, pola túa disponibilidade plena para estar hoxe aquí e falarnos deste tema tan interesante. Moitas gracias. Bom, moitas gracias a Pancho, moitas gracias ao presidente, a Salvador, e moitas gracias a vos, ateneístas e amigos todos, por vir escutar e falar dun asunto
onde eu comparezo fundamentalmente como cidadán, unha certa formación, efectivamente son 25 anos ou máis, os últimos da miña vida profesional, onde traballei na banca na dirección financeira, pero sobre todo non veño a título de técnico, veño a título de cidadán que pensa con liberdade, que pensa en voz alta e que creen que en calquera circunstancia onde se xogue algo importante para o futuro do noso país hai que comparecer sempre, falar cos datos que haxa na man, con inteira liberdade e expoñendo argumentos, naturalmente aberto a ser debatidos ou que alguén os contradiga. É fundamental eso porque é a forma de facer democracia, de facer unha sociedade libre e máis próspera que temos. Bom, eu creo que o reunirnos hoxe aquí é unha certa obriga, de alguma maneira unha protesta muda contra a falta de información que está pesando como unha lousa sobre o futuro da nova Caixa Galicia recén nada. A nova Caixa Galicia, como sabedes, naceu en decembro do ano pasado, non hai nin 3 meses. Os primeiros responsables da confusión reinante que vamos intentar, polo menos, aclarar en alguma medida son o regulador, o Banco de España, sin dúbida ninguna, a vicepresidencia primeira do goberno, que apresuraron, naturalmente había motivos de fondo, non é unha cousa gratuita, pero apresuraron o necesario labor de axuste do sistema financeiro e, sobre todo, as caixas de Galicia, mudando de regras de xogo en plena partida, acelerando dunha maneira absolutamente fora de lugar, técnicamente inabordable, e sometendo, de feito, a poxa, a subasta pública, os bens que, como o tipo de medidas que hai que tomar, hai que adoptalas en meses, en semanas, prácticamente é unha apertura dun outlet financeiro aos mellores postores nacionais ou estranxeiros para que veñan a comprar e a rediseñar as bancas, as caixas e poñelas en mercado. Estes son os primeiros responsables, por lo tanto. Eu creo que neste envite o Banco de España perdiu unha gran parte da credibilidade da que gozou sempre, porque efectivamente ao Banco de España se deben moitas cousas boas, ten un magnífico servizo de estudios, da disciplina que mantuvo sobre as entidades financeiras todas, das quales eu son testemunho tamén. Cada trimestre hai que enviar un balance ao Banco de España, cada ano hai que mandar un balance auditado e as entidades financeiras son perfectamente coñecidas por Banco de España de sempre. Estes son os primeiros responsables, por lo tanto. O segundo son os actuais xestores. Os xestores da Caixa, como agora veremos, non están aí a título de propiedade, non teñen propiedade ninguna na Caixa. Nin forma aí nomeados, nin chegaron ao seu lugar por herdanza de ningún tipo. Están aí como simples xestores. Sin embargo, dentro de unhas semanas nos van convocar a todos, a sociedade galega, seguramente aos impositores privados, as fortunas, as cidadáns, a que apoyemos o proxecto de rexeneración da nova Caixa. Pero en este momento non sabemos máis de moitos grupos de caixas que en este momento están no mercado con problemas máis ou menos similares, unhas en mellores situación e outras peores, que da nosa Caixa, de Caixa Nova Galicia. Non se sabe ainda nin siquiera cal é o famoso core capital, o capital básico, é dicir, a proporción do capital básico sobre os activos ponderados por risco, é un auténtico misterio. Cando se fixo os 3 test, estaban 6,2, como agora veremos. Unha noticia que apareceu outro día decía que estaría sobre o 5, e é posible. O asunto é que os fondos propios que ten a entidade ten que facer saneamentos dos seus activos deteriorados e eso consume moito capital. Na medida en que faga isto, os activos están máis saneados, pero os capitais propios serán menores. Por lo tanto, non sabemos ainda. E non sei ningún responsable da nova Caixa Galicia, que, insisto, son simples xestores dos nosos aforros. Teñen un 51% do crédito e dos depósitos galegos, para dar unhas orientacións. Non lle pedimos solucións, porque sabemos que non chega un momento ainda, nin calendarios, pero sí para dicir, señores, estamos así, ábrense estas perspectivas e isto que pretendemos. En lugar disto, o que hai é ruido de fondo, e o ruido tapa sempre a mensaxe. Ben, eu que quero dicirvos é que para dar tempo de que podamos discutir algo que creo que é importante, ou debatir opinións ou intercambiadas, eu propoño vos o seguinte. Primeiro vamos dar unhas breves palabras de introducción, a continuación vamos facer unhas cantas fichas, unhas diapositivas, e desta maneira eu esténdome menos e para vos é máis agradable de ver un pouco a raíz do problema,
E a continuación abrimos un debate, un coloquio. Ben, eu, sabedes, sou unha persoa de conviccións. Eu sempre estuve, desde que teño uso de razón político, e vai desde moitos anos militando no nacionalismo, no galeguismo. Son unha persona sin partido neste momento, sin adscripción partidaria ninguna, e, por lo tanto, considero-me a todos os efectos un cidadán normal e libre. Unha persoa da rúa que ten conocimientos, que lea a prensa todos os días e que intenta interpretar o que sucede. A información, que criticábamos antes, é un imperativo que non pode furtarse en nome das responsables que ten. Falei antes dos responsables da confusión actual, tanto a vicepresidencia económica como o Banco de España, como dos xestores das caixas, pero podíamos falar tamén dos políticos, pero prefiro non falar, porque o espectáculo que deron os políticos responsables da xestión deste problema foi deplorable. O único que aflorou foi o peor do noso país, que foron localismos. Os localismos afogan o noso país desde sempre. A xente, en lugar de considerarse galego, que é o maior título que temos de gloria e como nos podemos presentar diante da humanidade, se presenta como vigués, como pontevedrés, como coruñés ou incluso como de la plaza de non sei que. Eu, afortunadamente, nací nunha aldea, e como nací nunha aldea, considero-me galego desde sempre. Eu síntome perfectamente a gusto en calquer cidade de Galicia, de España tamén. Ben, ruída mensaxe. No exercicio do xuicio cívico que pretendemos, os cidadáns deberíamos estar sempre alertas sobre os pseudo-argumentos de parte. E eu alerto sobre isto porque a prensa está chea de trucos, como sabemos todos perfectamente. Por exemplo, cando desde algunha portavocía se repite o seguinte mantra: defendemos unha entidade de primeiro solvente, despois galega en este orden, e este mantra, todos o leímos varias veces, que anda por aí. Que significa isto? O que pretende isto meter na opinión da xente, gato branco, gato negro, o principal é que caza os ratos. E dado que ninguén discute que calquer tipo de solución deba ser unha solución que preserva a solvencia, eso é elemental, é o imperativo, é evidente, entón a interpretación correcta deste mantra é que a entidade perda a titularidade galega importa pouco, que fale o Banco de España, que a nosa opinión non ten importancia ninguna. Isto significa poñer a venda antes da ferida e tratar de calificar de adxetivo o que é sustantivo. Que a entidade sexa galega ou non galega, por suposto que é importante, é relevante e é dunha grande importancia. Eu simplemente vos vou poñer un argumento. Alguén pretende, entre os escribidores e os portavoces que sosteñen este asunto, ou calquera persoa que pense, que grupos tan importantes operantes en Galicia como o Banco Santander ou o Banco Bilbao, e cito especialmente o Banco Bilbao, que incorporou, como sabedes, ao Banco da Coruña toda a súa rede, que era moi importante. Eu digo, comparado o que fixo o Banco Santander e con maior motivo o Banco Bilbao en Galicia, desde que campan aquí en Galicia, comparado, por exemplo, co Banco Pastor, que está controlado por unha fundación que ten feito moito a favor de Galicia. E o sabemos moi ben en Santiago na recuperación do patrimonio histórico e en moitas outras zonas de Galicia, pero saben tamén a cantidad de bolseiros que foron a moitos países e a América a mellorar a súa formación, ou comparado co que fixeron as calles. Alguén pretende que o Banco Bilbao e o Banco Santander son comparables porque a solvencia é importante e a galeguidade é adxetivo. Quen diga isto ou mente ou ten mala fe. E isto é unha cosa que penso que é evidente para todos. Outras posicións que tamén son absurdas atribuyen a maquinacións de enemigos externos que discriminan os galegos, o cal sempre a mí me fixo moitísima gracia, porque o enemigo sempre é unha entidade extraña, oscura, agazapada, que pode ser o goberno central, os mercados financeiros, o Banco de España, o imperialismo. Os enemigos poden ser tantos como a nosa imaginación enche o mapa. Os partidarios destas pseudoexplicaciones conspirativas ou conspiranoicas contribuyen, queiran ou non, a esculpar a inoperancia ou a falta de compromiso dos responsables de Galicia, porque naturalmente, se o enemigo está de fora e nós somos un pobo en gracia de Deus, entón non hai ningún responsable. Os responsables son de fora, por tanto, acabouse o problema. Outra pseudo saída ao problema. Os problemas, por lo tanto, hai que dimensionalos no que valen, hai que encaralos, hai que tratar de informarse cales son os perfiles e hai que plantarles cara, e non hai outra maneira. Agochar a cabeza debaixo da almohada non sirve, nunca serviu para resolver ningún problema. Ben,
E agora pasamos xa a breve explicación. Eu, por tanto, como insisto, quero, diante de vos, descartar calquer tipo de mentalidade subalterna que me é moi allea e razonar como unha persoa libre dun país como Galicia, unha autonomía histórica con moitos anos de tradición e que orgullosamente mantén unha cultura de nivel e de importancia europea. No miña esquema de exposición que agora farei, primeiro, nesta breve presentación, vamos a partir de cal é o fondo das inquietudes que hai sobre as caixas. Por que nace o problema? Porque de pronto que non pasaba nada, hai unha tormenta tremenda que está inundando as caixas e o sistema financiero español e a débeda pública española. De onde ven ese problema? Ben, o problema, xa o avanzo agora vamos ver unha diapositiva, non puse máis que unhas poucas, ten dúas fontes. A primeira é o problema de financiamento. España creceu dunha maneira expansiva a un ritmo tremendo nos últimos anos, a partir do século pasado no que levamos desto, hasta que estalou a bocha financeira, prefiro chamarlle bocha ou bolla, como dicen os portugueses, e non burbulla, que na miña opinión é un cálculo español. Ben, cando estallou a bocha financeira galega, España levaba crecendo 7 anos, por exemplo, a tasas moi fortes. Isto atraíu os capitales de todo o mundo e houve fortísimos investimentos en carteira e fortísimos investimentos inmobiliarios. E isto, ademais, deu lugar a unha sensación de benestar porque os tipos de xuros estaban baixos gracias a que pertencemos ao sistema financiero europeo. Por tanto, tipos baixos, afluencia de capital, crecimento rápido, temos as consecuencias por nacen unhas bochas. E naceron varias, unha na bolsa máis pequena e outra inmobiliaria de enorme importancia. Todos sabemos que a xente compraba un piso a 100 para vender a 120 aos 15 días e volvía a meterse en 3 pisos máis para volverlos a vender dentro de un ano a 130, 140 ou 150. A cantidad de pesetas por metro cuadrado se multiplicaba de ano en ano. Isto, naturalmente, tiña que ter un fin. O segundo fonte de conflito é o deterioro desta situación. Tan pronto reventou a bocha inmobiliaria, cortáronse o crédito, desconfiouse da débeda española, subiu o diferencial con Alemania e entón as entidades financieras viron con enormes dificultades para refinanciarse, porque eles piden tamén cartos prestados como a nós, e un pasivo de un banco entidade financiera son os capitales propios, que é do que se trata, as nosas contas correntes, que é unha parte moi importante do financiamento, e o financiamento alleo. Pero o financiamento alleo neste momento está carísimo. Cando nos dimos conta que estaba carísimo, non só que a débeda española se vendía moi caro, sino que o Banco de Bilbao e o Banco Santander encontramos con algunhas emisións que fixeron de débeda, os mercados externos trataban estas entidades financeiras como apestados e como bancos pouco fiables, cando son bancos moi sólidos que prácticamente están estendéndose en América e en Gran Bretaña. Compraron moitos bancos e son bancos fora de toda dúbida. A pesar disto, estaban sufrindo o contagio do problema español. Estas son as fontes do conflito. Despois vamos falar de que o aforro de que estamos falando non o podemos tirar polo de sábado, porque é o aforro de 170 anos prácticamente dos galegos. Desde 1842 levamos aforrando en procesos de converxencia constantes que chegou ao que chamamos Caixa Nova. Por lo tanto, que ninguén poña en cuestión o patrimonio de 170 anos de aforro de miles e miles e miles de familias galegos, emigrantes e habitantes na Galicia. Despois veremos que a dimensión da CNG é importante dentro do sistema financiero español, non é ni moito menos dos máis pequenos. E, por último, faremos unha breve referencia ao desafío perentorio definitivo que fixo entre o Banco de España e a Vicepresidencia de Segunda e que nos leva ao problema actual. Ben, empezamos, por tanto, sin máis dilacións, con este asunto. Ben, raíces do problema. Eu aquí poño-vos simplemente quedarvos en cada diapositiva algunhas cifras. Aquí é o seguinte: o Produto Interior Bruto de España, o que produce en España, é aproximadamente 1 billón de pesetas. Aí o tedes ao final 31,1209, 1 billón, 51 millóns, etc. 1 billón de pesetas. A débeda de España, co exterior, porque a débeda interna é outra cousa, é de 1 billón 750. É dicir,
A débeda que España ten co exterior é 1,75 veces o produto dun ano. Debe 1,75 veces, prácticamente 2 anos de produción española. Esta é unha situación enormemente peligrosa no momento de retracción de crédito e de desconfianza. Mais aínda desto, as administracións públicas deben 298.000 millóns, o Banco de España 40.000 millóns, e aquí vamos, bancas e caixas cerca de 800.000 millóns. Cerca de 800.000 millóns que están nos seus pasivos e que cada, digamos, 5 anos se renovan por vencimientos sucesivos e que hai que volver a refinanciar. Claro, como está facendo a Generalitat, cada débeda non ten cartos, é dicir, vou pedir unha débeda para pagar o que teño que pagar este ano e a outra paso para máis adiante. Isto que está facendo o sistema financiero. Encontranse os bancos importantes con restriccións de crédito e tipos de xuro altos. As entidades pequenas e as caixas de aforro simplemente cabetaría pechada. Non hai cartos. Primeiro isto. Segundo, esta circunstancia dá lugar, a ver se o vemos aquí, a que no ano 2010 España tuvera un diferencial co bono alemán a 10 anos de 2,40. Isto significa que por cada 5, realmente non son 5, que son 2,95 do bono alemán a 10 anos, en España vale pois 5,5 aproximadamente. Esta cantidade parece que non é moi grande, agora veremos que é enorme, porque isto xira sobre un volumen de crédito brutal. Por lo tanto, a diferencial con Alemania é fortísima. O bono alemán está a 2,95. A emisión de bonos españoles está 2,42 por encima, digamos 5,5, agora veremos o que significa isto. Reino Unido está endeudadísima tamén, 0,57, pero claro, Londres é a capital do capital, e iso ten un trato especial. Aquí vedes a rentabilidade das distintas operacións a 3 meses, etc. Non vamos a entrar nisso.